que será? Din que temos lingua, será verdade, será verdade, será verdade. Sacalla para fora, non agoches máis. Bos días a todos e todas. Bos días a todos e todas. Somos Alba e Daniela. E hoxe estamos aquí para conmemorar o Día das Letras Galegas, que este ano está dedicado ás cantareiras, mulleres que interpretan cantigas de música tradicional galega utilizando a súa voz como instrumento de percusión. E para comenzar, temos o alumnado de terceiro, que teñen preparado unha homenaxe para estas cantareiras. Elena, como crees que o van facer? Eu penso que moi ben, xa que vin algúns dos seus ensaios e o fan xeneal. Un aplauso para eles! Benvido, querido público. Somos as cantareiras. Cantamos o que nos cantaron. Pero tamén o que inventamos. Somos felices cantándonos. Cantamos porque sí, porque nos gusta. Cantamos para que non se esquezan as letras das cancións. Para que non se esqueza a poesía que levamos aquí dentro. Eu soñaba castiñeira e fun nacer en Muxía. Xa cantaba de pequena no baile na Romaría. Somos a Delfina e Rosa, viñemos de terceira, que é sobrinha famosa, se ainda moito nos queda. E nós somos as demens, cantareiras destacadas, que viñemos a Florida pra facer a foliada. Ola, nós somos as ferreñas. As ferreñas son a parte metálica das pandeiretas. As que son cando baten entre elas. Nós chamámonos así porque cantamos as cantigas que acompañan as pandeiretas. Cantamos o que nos cantaron, pero tamén o que escoita. Como esta xota da Delfina e Rosa Casás. Alegres
de Teiras de Meis. Chegou o momento de poñer o punto final á nosa actuación de hoxe. No que escoitamos as voces das cantareiras ás que se dedica o Día das Letras Galegas. No nome de todas as mulleres que siguen dándolle vida á nosa poesía popular. Rematamos con esta cantiga a pasar por a Coruña de Eva Castiñeira. Sí, ten razón. Este 17 de maio a Academia seleccionou 6 mulleres representativas. Adolfina e Rosa Casas, Eva Castiñeira e as pandereteiras de Mens, Manuela Lema, Prudencia e Asunción Garrido. Despois destas explicacións damos paso á actuación das nenas e nenos de cuarto, coa canción Camiño de Viseu, que acompañarán cun baile precioso. Un abrazo e forte! No
trocaran a fala dicindo que a súa é boa e que a nosa é a mala, dicindo que a súa é boa e que a nosa é a mala. Que será, din que temos lingua, será verdad, será verdad, será verdad, xa calla pra fora, non agoches máis.